O Pazo de Goiáns o sábado e o cemiterio de Boisaca o domingo serán o escenario das xornadas de homenaxe a 8 boirenses asasinados pola represión franquista. É unha chamada á memoria, a unha memoria concreta, con nomes, con edades, con lugares, con vidas truncadas pola represión franquista. Falamos de Rodrigo Álvarez de Gantes, mestre de Escarabote, con 28 anos, de Braulio Castro Gallardo, de Goiáns, albanera Labrego, de 25 anos, de Ramón Lojo Agrero, mariñeiro de Ebreiro, 32 anos, José Maceiras Vilasó, mariñeiro de Escarabote, só 21 anos, Santiago Miranda Lago, tamén mariñeiro, 31 anos, Juan Otiral, transportista, 41 anos, Juan Bautista Torrado Ribadulla, Labrego, 20 anos, e Gerardo Piñero, mariñeiro Labrego, con só 20 anos. Non os citamos por facer un listado, citámonos porque durante unha década non se puderon citar. O sábado o Pazo de Goiáns acollerá a partir das 11 da mañá o primeiro dos actos institucionais, cunha conferencia e posterior coloquio a cargo de Antonio Míguez, Xosé Deira e Rocío Yáñez. O domingo os actos desplazaránse ata o cemiterio de Boisaca, onde terá lugar unha ofrenda e a inauguración dun monumento memorial. Ademais de veciños e familiares dos 8 represaliados, participarán nos actos o alcalde de Boiro e a alcaldesa de Santiago. É de agradecer este homenaxe e, sobre todo, nos tempos que corren, non? Que a verdade que non son bons tempos os que están correndo, e eu creo que é de xustiza facer este homenaxe. Entonces, invito a todos os boirenses e boirensas que acudan este sábado 21 ao Pazo de Goiáns a escoitar estas conferencias históricas e estos coloquios, porque é bo saber de onde vimos e que non volva a ocurrir isto que pasou al ano 1937, e tamén invitalos a que se desplacen o domingo a Boisaca para facer ese homenaxe, ese acto de homenaxe e lembranza a estes veciños e veciñas de Boiro. Os actos son abertos a toda a cidadanía. Para desplazarse ata Boisaca, a Comisión fretará un autobús dende Ribeira con paradas en toda a comarca.